Ben, boa tarde, moitas grazas pola vosa asistencia. En primeiro lugar, desculpo dúas ausencias. Unha, de algunha persoa que representa a editorial. Por disponibilidade non pode haber ninguén. Entón daquela vou facer un pouco eu de minimestre de cerimonias, non? Entón daquela tamén indicar que, como vedes, aquí hai unha cadeira de menos respecto do que estaba previsto, porque Uxía, por compromisos de carácter laboral e que hai que saber respetar, pois non pode estar aquí hoxe connosco, que ten mañá xa un ensaio en Ribeira a primeira hora, e daquela resultaballe totalmente imposible asistir. Con todo, brindouse sobre todo polos amigos de Cartabón, explícitamente, sí, a vir, verdade? A vir un día aquí e facer algún acto de homenaxe e que ela quere estar presente, e tamén que pasaría polo meu instituto, queda aquí dito e grabado. O sea que non vai poder negarse. E entón, pois daquela, aínda que non está esta Uxía, si vai a estar presente de alguna maneira ao final da miña intervención. Entón, daquela, agradecerlle igualmente a súa presenza, e agora, pois tamén, xa vos agradezo a vos que esteades aquí, moitas persoas coñecidas, moi queridas por min, coas que, respecto das que sabedes que vos teño moito afecto, e as persoas que non vos coñezo, que vos vou coñecendo, como é a familia de Begoña, pois tamén xa casi sades un pouco da miña familia, porque en 2 semanas non paramos de atoparnos, non? Entón, moitísimas grazas, por suposto, que vou dicir a Gonzalo e a Maribel. Sin vos estas cousas non funcionarían. Bueno, esta realmente é a casa do libro galego, xa vos lo teño dito moitas veces, porque o libro galego é o libro en galego, non entendo outras cousas. E entón daquela darvos as grazas pola generosidade que sempre me manifestades e o cariño co que me tratades, e que, bueno, é algo xa que, decir, xa non sei como vos lo vou agradecer. De verdade, mil grazas. Bueno, entón, primeiramente, acordamos que vos vai dirixir unhas palabras Carlos Gallego, que é o ilustrador deste libro, unha persoa tamén a que coñecín hai pouco, pero que lle teño xa moita estima e moita devoción profesional, porque pareceronme as súas intervencións artísticas dentro do libro, pois algo moi destacable, que me parece que colleu o sentido último do libro, da miña achega literaria. E logo despois pois falará Bea Camaño, irmá de Begoña, representante da familia, que dirá o que queira, por suposto. Bueno, pois vale. Cando queiras. Bueno, moitas grazas. Grazas a ti. Que tal? Hoxe me ven? Sí, ali ao fondo. Bueno, quero repetir tamén os agradecementos a todo o mundo, a todas e todos por vir. É un gusto ter a librería así chea, e tamén a Cartabón, claro, por acollernos. Bueno, pois, efectivamente, fixen as ilustracións. É un proceso moi fermoso poder, bueno, é toda unha oportunidade poder ilustrar unha historia que transcurre na cidade na que vives, e ademais a min serviume tamén para descubrila, porque eu cheguei a Vigo hai 5 anos. Curiosamente, no primeiro piso no que vivín estaba aquí na travesía do Rosario, moi preto, e entón, pois, íbamos moito a pasear polo Calvario. Bueno, víamos edificios que durante este proceso tiven que representar, e, bueno, encantoume. Un pouco falando así das ilustracións, se pudestes ver o libro, vanse intercalando unhas ilustracións que son máis biográficas, sobre o día a día de Begoña, xunto con outras que falan máis dos edificios, de algúns edificios representativos de lavadores e do Calvario. Bueno, o texto de Ramón, cando me veu a min, viña acompañado de moita documentación, que foi de moita axuda para levar a cabo estas ilustracións, fotografías e representacións da época, algunhas. A ilustración final ten moito que ver con esa fotografía, porque parecíame un momento importante, por exemplo, ver camiñando a xente por Rande,
no día da súa inauguración, parece un momento bonito. Despois houve outras que quixen aportar, fixen outra documentación paralela, porque, por exemplo, así como había lugares que sí que recoñecía, había outros que era a primeira vez que escoitaba deles, como foi a Cruz Blanca, que ata onde eu sei pois xa non existe, entonces, claro, non a vira nunca, entón, buscando un pouco, atopei nun libro de fotografías bellas, 2 fotografías nas que se vía unha pequena esquina da plaza, e pareceme boa idea, como había tan pouca documentación do lugar, facer unha ilustración para que tamén pois, quedase un pequeno rexistro deste lugar. Despois, pensando un pouco nas dos edificios, pois intentei na medida do posible tamén que non fose unha ilustración puramente arquitectónica, que en algúns casos sí, pero que en algúns casos contase un pouquiño máis tivese algún significado connotativo, que fose un pouco máis alá do edificio nada máis, e intentase na ilustración entrever un pouco a historia que acompaña este lugar. Despois, en canto á produción das ilustracións, non me quero poñer moi técnico, porque, por non aburrir, pero se alguén está interesado no mundo da ilustración, despois temos un rato para preguntas, non? Se alguén quere saber máis sobre o proceso, encantado de compartir. Simplemente decir que gustame traballar con técnica mixta, pois para que as ilustracións teñan certo riqueza de texturas, gustame que, resumindo, que parezca que se poidan tocar un pouco, non? Entonces gustame partir de técnicas analóxicas, e despois ilas rematando xa con procesos digitais. O dito, se alguén te interesa nas preguntas, encantado de responder. Por último, quero agradecer a Galaxia tamén que me elixiran, darme a oportunidade de ilustrar o libro, e a ti polo texto, porque me gustou moito, disfrutei moito lendo, fixo o meu traballo moi sinxero, a verdade, foi... tiña moitas digamos posibilidades, sí, moi flexible para afrontar dun xeito do outro, e disfrutei no moito. Beatriz, Moitas grazas. Bueno, hola, eu son a irmá da artista, nada máis, non... Pero, estou aquí en representación da nosa familia e para contarvos de alguna maneira, un pouco a emoción do momento que estamos vivindo e o que isto está supoñendo para nós. Deso é do que estou falando últimamente, pero hoxe, como xa é a non sei cuánta vez que presentábamos o libro de Ramón, digo, ahora tocará falar de Ramón, non? Porque, do seu libro, porque de que vimos a falar, non? Vimos a falar un pouco do libro de Ramón. Así que hoxe o repasei un pouco de novo e pensei, o libro empeza polo primeiro capítulo, Palabras nas paredes. E entón eu dixen palabras, efectivamente este é un libro de palabras, non? A primeira palabra que me atopo, que a mí me trae unha imaxe e outra palabra, é a palabra baleixe. E baleixe me trae a boa bella. Me trae a imaxe de unha muller afouta, brava, das de armas tomar, con unha vida dificilísima, que desde os 10 anos é cabeza de familia da súa familia extensa, que ten que virse a Vigo a sacar a súa familia adiante, e que esa é a nosa estirpe, non? De alguna maneira, eu podo remontarme nas mulleres da miña familia hasta aí e tirar de un fío de bravío, de mulleres bravas, de mulleres das que estamos moi orgullosas, non? Muller que Bego tiña no seu plan, na súa recámara, para escribir, é dicir, igual que estuveron Circe e Penélope, igual que estivo Morgana, e que tamén había un proxecto de Serezade, a boa Bella, a nosa boa Amelia, emérita de nome, pero Melia coñecida no barrio do Calvario, era tamén unha figura para un próximo libro, non? Porque tamén hai que falar das mulleres do común,
das mulleres silenciadas, das mulleres do día a día, que fan auténticas milagres nas súas vidas. A seguinte palabra que me atopo é lavadores. E xa lavadores, claro, lavadores. Lavadores, o rexistro civil, lavadores. Xa non existía cando eu nacín como concello. O concello xa era Vigo, pero nós aínda estábamos inscritas no concello de lavadores. Aínda somos de antiga, o sea, moi orgullosas de ser de lavadores. O seguinte que me atopo é a Rúa Cataluña, e na Rúa Cataluña veñen moitas palabras e veñen moitas imaxes. Ven a tenda de Pepe e Carmen, que estaban enfrente, veñen o Barleiro, o Barbueu, que estaban ao lado. No Barleiro facían unos callos maravillosos que de cando en vez íbamos coa tarteriña a comprar os callos feitos para traer para comer. Ven a librería Atlas, que tamén era a librería que tiñamos nós a man. Ven Genita e a súa mercería. Ven o barrio, veñen os nenos, ven a vida. Veñen os xogos, ven o pai fillo nai. A seguir cos xogos, falamos do pai fillo nai, que nunca na nosa casa foi o tres en raya, sempre foi o pai fillo nai. Ven o ovo pico araña, que eso sí, tamén foi a burra, pero tamén foi o ovo pico araña, e hai que ver que brutos serades os rapaces, joder, xogando. Siguen os xogos e veñen as Nancis, porque tamén houve Nancis na vida de Begoña. Eso sí, as Nancis de Bego todas tiñan o pelo curto, non porque se poderan mercar co pelo curto, sino porque tiñan que pasar por unha sesión de peluquería e había que cortarlles o pelo. E cando xogábamos as Nancis non había familias, non había mamás e papás. As nosas eran unhas Nancis modernas. Eran unhas Nancis que se vestían moi guai, que lle facíamos nosos vestidiños, que traballaban fora de casa, que viaxaban, que tiñan vida propia, eran chicas facendo a súa vida entre chicas. E sigo avanzando no libro e me atopo a Ismael. E con Ismael ven unha palabra que é Bajamunda. Ismael, que era alguén moi querido na nosa casa, o recordo de Ismael eu non é só na rúa, eu lembro a Ismael aparecendo polas ventanas de atrás do patio que viña desde a rúa Numancia hasta a casa da miña aboa, hasta a nosa casa, chamándolle Bajamunda a miña aboa, dicíndolle que xa era de erguerse, que donde vai que Pepe marchara a traballar ao banco e ela aínda estaba na cama, e que se levantara e que tal. E con eso Ismael conseguía, claro, que miña aboa saíra, a aboa Carmiña, ou aseara, lle dera o almorzo, e así comenzaba moitos dos nosos días na Rúa Cataluña. Outra palabra que me atopo, policomander. E quen non recolleu galletas de pichi nas areais de Samil na infancia, creo que todos os da nosa xeración recordamos ese pichi e esas praias. E logo tamén me atopo coa Igrexa dos Picos, e coa Igrexa dos Picos veñen Don Benito, por suposto, o cura da parroquia, e de Don Benito me leva de novo a nai Tereixa do Calvario, que era aquela miña boa bella da que falábamos antes, e así era como Don Benito a alcumaba. E logo me atopo cos cines Avenida e Palermo, e veñen as tardes de domingo e todos os rapaces e rapazas marchando sen control ningún ás 4 da tarde con 2 duros no peto a ver pelis en sesión continua e programa doble, e entrar ás 4 da tarde e salir ás 9 da noite e ter menos de 10 anos, porque eu non podo dicir que anos tiña, pero sei que os 10 anos marchei a vivir a Colla e tiña menos de 10 anos e na miña casa desaparecía. Cruzábamos Surzaiz, baixábamos por Cleofás hasta Rúa Sagunto e desaparecíamos todos da casa e nos íbamos ao Cine Avenida e o Palermo, ninguén sabía nada de nós, e así pasábamos as tardes do domingo no Calvario. E vexo o aeroporto de Peinador, e a palabra que a mí me ven, e non o vades creer, é milanesa. Porque efectivamente nós tamén pasábamos días en Peinador mirando naquel cristaleiro enorme, mirando os avións chegar, salir e chegar, e naquela cafetería enorme que había no aeroporto de Peinador comer unha milanesa con patatas como Dios manda, cos meus avós ou cos meus pais. E lexo Rande, e veixo Rande e lembro cruzar a ponte cando todavía non estaba aberta e que os nosos pais nos deixaran no coche ali en Domallo, e todos os irmáns, Javi que era pequeno, pero tamén viña, cruzábamos a ponte e nos recolleron do outro lado pasando Redondela. E xa no final do libro leo o teléfono, e aí non me ven unha palabra, aí me ven un número,
e me ven o 270896. Ese era o noso teléfono na Rúa Cataluña, coa particularidade de que era o mesmo teléfono na casa dos meus avós e na casa dos meus pais. Tiñamos un supletorio. Entón, era unha cosa moi guai, porque cando sonaba o teléfono, a ver quen o collía. E entón, si tú collías e era para outra casa, o que tiñas que facer era co auricular na man, facer clink, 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 no chisme de colgar, para que na outra casa escoitaran clink, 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 e souperan que a chamada era para eles. Ou ben, cando tú chamabas a alguén e falabas por teléfono, de repente alguén no outro piso collía e decías, aboa, que estou falando eu, espera un momento que así que remate xa te aviso, e chamades vos. E as conferencias, cando esperabas porque te chamaran. Ben, todas estas son as palabras que me saen das palabras de Ramón. E agora que chego ao remate con esa palabra teléfono, gustaríame volver ao principio, cando Ramón pon non as súas palabras, o sea, utiliza a voz de Morgana para presentar este libro. A voz de Morgana ofrece a Bego unha gratitude eterna por rescatala e por darlle unha nova vida, unha vida diferente. Así eu, así nós, a nosa familia, queremos agradecerlle a Ramón tamén este achegamento á figura de Begoña, esta reivindicación, non só as súas letras, que son moi importantes e que hai que ler, despois de facerlle toda a publicidade a Ramón, agora meto a cuñita de hai que ler a Begoña Camaño, senón tamén por reivindicar a ela, a súa figura, a esa persoa e os seus orixes. Nada máis. Moitas gracias. Ben, pois, en fin, un pouco conmovido por todas estas cousas que, bueno, tanto de Carlos, a quen lle agradezo a súa intervención, como de Bea, porque de algún xeito dá para outro libro. Todo o que acabo de contar. Eu xa, sí, no, ahora non vai poder ser, pero bueno, que hai cousas moi bonitas no que contaches e ademais tan ben contadas. Ou sexa que moitas grazas por esta evocación a través das palabras que aparecen no libro, pareceume un recurso fantástico e estouche moi agradecido. Bueno, vou vos falar como compete moi brevemente do libro. En principio este é un libro inesperado desde o punto de vista do autor, non estaba previsto en absoluto. Eu alegreime moito cando souben a noticia de que o plenario da Academia pois decidira que Begoña protagonizase o Día das Letras, pero a partir de aí, pois nada máis. Que pasou logo? Como cheguei a este libro? Bueno, basicamente é grazas ao meu labor docente, é dicir, no verán, neste verán pasado, pois comecei a traballar algúns recursos de carácter didáctico, sobre todo para que o meu alumnado, un grupo pequeno de alumnos cos que traballei xa o ano pasado e sigo a traballar este ano, pois puidesen de algún xeito coñecer a existencia dunha escritora que tiña un perfil moi vinculado co noso barrio, porque ela vivira no Calvario, cousa que moitas persoas descoñecían, e evidentemente o meu alumnado, pois con naturalidade, son rapaces de 14 e 15 anos, de Perú, de Nicaragua, de Caracas e de outros moitos sitios, lóxicamente non tiñan nin idea, casi non tiñan nin idea tampouco nin da cultura galega nin de nada, e hoxe en día son os grandes especialistas de 14 e 15 anos que hai en Galicia sobre Begoña, cousa que a min pues, dame moitísima alegría. Dito isto, comento, eu empecé a preparar un material de carácter didáctico, posibilidades de roteiros, de traballos de campo, de maneiras de asediar a figura de Begoña desde un punto de vista persoal e biográfico, mas tamén desde un punto de vista literario, con algunhas referencias á súa obra, o máis achegadas posibles, pois o que é as capacidades que poden ter de comprensión dunha obra tan
no fondo exixente, ben construída e pulcra como é a obra literaria de Begoña. E de feito, houve un momento cando acabei de preparar todo este material de carácter didáctico, que felizmente puxen a proba e puxen en funcionamento este curso con resultados extraordinarios, eu decateime que había a posibilidade de facer outra cousa, que había a posibilidade de retratar a figura de Begoña nestes seus primeiros anos do Calvario, que había unha posibilidade tamén de, e permitiredesmo, porque foi así, de volcar neste libro tamén algo da memoria persoal, porque eu tamén nacín no Calvario e de alguna maneira moitos dos lugares e dos sitios que aparecen no libro e que comentou agora Bea son familiares, resultanme familiares. E entón a idea que se me ocorreu foi partir de espazos, de lugares, fundamentalmente, que tamén retrataches. E fun construindo un discurso diferente, do puramente didáctico ou docente, este libro que non tiña título e que do que eu realmente resultaba un pouco difícil retratar a biografía parcial dunha persoa da súa infancia e primeira adolescencia, porque, bueno, é un período difícil, un período de formación e un período que para coñecelo desde fora tes que acudir a persoas que tamén de algún xeito vivisen. Entón é aí onde aparece a figura de Bea Camaño, que está aquí ao meu lado. Figura a que lle está figura, ademais, digo así moi conscientemente, por que? Pois porque non sei como conseguín o seu teléfono e ela foron todo facilidades. Quedamos nunha cafetería aquí arriba, na Rúa Orzaiz, nunha mañá. Bea deume tantas ideas, matizoume tanto a figura da súa irmá, a figura da familia, as orixes, que eu dixen para min, bueno, isto aquí hai que facer algo. E logo ocorreuseme falar con Maica tamén, unha amiga da infancia, que tamén me desvelou outros matices, outras perspectivas da Begoña máis nova, da Begoña do ano 64 ao ano 76, que é cando marcha de aquí do Calvario a Colla. E finalmente pois falei con algunha outra persoa tamén que coñecera a Begoña do Calvario, como é o caso de Anxo Quintela, e que, bueno, hai familia aquí tamén que lle agradezo moito a súa presenza, que tamén é familia de Anxo. Entón, daquela, con estas tres voces, con algo que eu puiden investigar, foi como construín o libro sen tampouco demasiadas expectativas, non? Bueno, a miña sorpresa foi cando o libro foi ben recibido, o libro preparouse para a edición, tiven a sorte pois de contar con Carlos para a súa ilustración, que colleu moi ben o sentido deste pequeno ensaio híbrido, coméntovos, porque hai memoria colectiva, memoria de Begoña, memoria persoal miña da miña familia, hai tamén historia, hai, bueno, unha poética, se queredes, tamén dos espazos e da importancia que teñen na construción dunha identidade, que é o que de alguna maneira eu quixen ir construindo, non? Eu entendo o libro tamén como unha especie de cartografía e dos afectos, porque efectivamente eu coñecín a Begoña nos seus últimos anos, pero foi unha persoa que desde o primeiro contacto se me abriu un mundo cheo de afectos, cheo de cariño. De feito, contei algunhas veces que me sorprendeu unha chamada dun sábado pola mañá dun número que descoñecía. Eu non tiña o móvil canda min, recordo perfectamente onde estábamos, que eran escudeiros, que me pasaches ti o teléfono, unha chamada rara. E quen era? Begoña, que me agradecía unha recensión que publicara o día anterior. Bueno, aquí teño amigos casi desde a adolescencia, pero saben eles perfectamente, que tamén son escritores, que cos dedos dunha man, as persoas agradecidas neste campo da crítica literaria. E unha persoa como Begoña, que non sabía nada de min, agás que leu aquel unha das primeiras recensións que apareceu do seu primeiro libro, e a partir de aí tratámonos un chisco, mágoa non coñecernos máis, pero bueno, veu o Instituto de Valadares, onde veu un día a un encontro dun club de lectura, bueno, falamos cando nos foi posible, pero foi unha persoa coa que sempre sentín pois moita unha conexión.
Evidentemente falamos algunha vez tamén de que esa conexión estaba derivada das vivencias no Calvario, porque foron prácticamente coincidentes, non? Entre Begoña e máis eu. E eu estou convencido, estou no dicindo tamén en moitos lugares, que eu penso que estes anos de formación, os que se refería tamén Bea, son anos nos cales o barrio do Calvario, coa súa singularidade, eu creo que de algún xeito determina un pouco a persoa e como é a persoa, é dicir, ese grau de compromiso que tiña Begoña coas causas máis xustas, co feminismo, coa literatura en galego, o compromiso coa lingua, co antimilitarismo, etc. Eu creo que nace dun ámbito que no que estamos, que de alguna maneira está caracterizado por ser un barrio de aluvión, de chegada de moitas persoas de distintas partes de Galicia, de distintas partes do Estado, un barrio no que todos nos sentíamos bastante cómodos e coñecíamos a unha persoa, coñecíamos os veciños, tratábámonos, efectivamente esa marxe da liberdade que había, que era, hoxe en día é algo absolutamente inaudito, non é posible, lamentablemente. Daquela, eu penso que hai riscos da identidade de Begoña que nacen, ou que de alguna maneira veñen, que agroman, pois do coñecemento, das vivencias dun barrio de traballadores, de persoas que teñen que gañar o pan día a día, como foron os meus avós, como foron os meus pais e moitas das, seguramente, da familia dos que estades aquí. Entón, polo tanto, esa é a miña teoría, bueno, esa é de alguna maneira o que eu quero defender neste libro. Bueno, tal vez non sexa o máis adecuado dicir o que eu quero defender, porque na realidade quen o defende é un pouco a voz de Morgana, non son eu. Quero dicir, é Morgana aquí quen coñecía moito as cousas, todos os segredos e o que non son os segredos de Begoña, e foi esta Morgana a que me comentou as cousas que aquí tendes, non? Quixera tamén engadir un par de cousiñas máis. A primeira, o título. O título do libro, que algunhas persoas me teñen dito que título tan maravilloso, que tal, que tumba, eu teria que falar coa editorial, pero poñer un copyright de Bea Camaño. E o tanto por cento pois dos dereitos corresponderíanlle a ela, porque xustamente foi unha anécdota que ela me contou, que é certa, literalmente, non? Na que, pois, Begoña perdeu un zapato na lama. Enterrouse está aquí. Moi ben. E ali quedou. E claro, é unha cousa así como moi astral, porque eu traballo ali tamén, ao lado, no Instituto do Castelao, e entón daquela, pois era cando aínda había lama no Calvario, porque claro, agora todo está asfaltado, non? E entón, bueno, pois tamén con este libro que intento é que o asfalto non nos leve ao esquecemento de todo o que había aquí. E de algún xeito, pois, bueno, é dicir, o título estaba aí, é un título tamén de carácter simbólico, que ofrece moitas lecturas, como que, bueno, pois o zapato de alguna maneira, pois simboliza ese zapato perdido, pois esa enerxía, esa potencia, esas ganas de vivir de Begoña, ganas de xogar, cando era o momento de xogar, e que se cadra volveu a casa así, sin o zapato, non sei. Non, tengo que ver miña nai ao cole. Veu túa nai, con esa parte non a sabía. Moi ben, bueno, pois entón, que hai moitas cousas aquí deste libro que lle debo a Bea, e unha das cousas máis maravillosas, evidentemente, é o libro. Vou rematando. Unha das cuestións que eu quixera tamén comentar convosco e que me gustaría moito, que é algo que non se di, ou non se di habitualmente, pero bueno, eu non teño ningún problema en dicilo, que a min este libro gústame entendelo tamén como unha ferramenta, e unha ferramenta de carácter política. Por qué? Porque rescata de algún xeito esa microhistoria dun espazo, cunha historia de seu, lavadores, o asociacionismo, a solidariedade coas causas dos obreiros, coas causas do agrarismo a principios de século, que sempre van deixar un pouso. E tamén
incluín, eso xa é unha licenza, as reflexións que hai arredor da Guerra Civil, dos recordos da Guerra Civil ou da posguerra. Tamén están dispersos por aquí, por este libro. Bueno, eu quixera ou que sería a miña vontade que se non é Vero é ben Trovato, porque bueno, non se sabe realmente, eu non sei se Begoña ou Bea pensaba niso, probablemente non, porque bueno, tiñamos 10, 12 anos e estas cousas foron chegando máis tarde, non? Pero creo que chegaron e foi algo importante que chegaran. Bueno, vou ir concluindo xa con dúas cousas que vos quería comentar moi brevemente. Ben, como algunhas persoas que estades aquí, que me coñecedes e sabedes de min, e disculpade que fale agora de eu, pois de min, do eu dediquei moitos anos e moito tempo de investigación á figura de Celso Emilio Ferreiro. Bueno, trouxome moitas satisfaccións, tamén o teño que dicir, e unha delas foi que un xurado, nun momento determinado, no ano 2013, decidiu premiar unha biografía que eu fixen de Celso Emilio Ferreiro co premio Lousada Diéguez na sección de ensaio e investigación. E casualmente esa mesma convocatoria tamén Morgana en Esmelle, a segunda novela de Begoña, foi galardoada, non? Bueno, unha satisfacción, unha alegría, evidentemente, como non. E eu gardaba tamén a esperanza de poder outra vez atoparme con Begoña. Non puido ser, recordas? Porque veu a recoller o premio Goretti San Martín, hoxe, felizmente, alcaldesa de Compostela. Entón, daquela, bueno, non quere decir que non me gustara ver a Goretti, que evidentemente nos gustou moito, non? Pero esperábamos a Begoña. Pero por que vos conto todo isto? Bueno, porque hai unha amiga, que é o que realmente ten importancia, quero compartir con vosco, unha amiga que ia participar en algún acto estes días atrás, pero que finalmente non puido, dime, bueno, mándoche isto, que estou seguro que che vai gustar. E claro, é unha cousa que me emocionou moito, porque conecta a Begoña con Celso Emilio, que é algo para min absolutamente fantástico, como vos podedes imaginar, e quero compartilo con vosco. Ola, son Begoña Camaño, xornalista da Radio Galega, e aproveitando este ano Celso Emilio, querería compartir con vos dos fermosísimos e intelixentes poemas do poeta de Celanova. Este poema que eu escollín chamase Gómito, número 4, e pertence ao libro Os Autentes. Teñen baleira cachola e non obstante pretenden porllos galegos escola. Presunción de cabezorros que non viron a cultura nin siquera polos forros. Con badoca petulancia queren impartir sabencia da galega circunstancia e con xesto burro e triste desprezan todo o que ignoran e ignoran todo o que existe. Antigos esfameados, agora que xontan quente, vense de cote ameazados. Os de esquerzas danlle febre, pois pensan que van tiralos do seu mesquiño pesebre. E no seu furor pancista ven en todo o medecente un presunto comunista. Bueno, damos un aplauso a Begoña, estea onde estea, e a Celso Emilio, e a María Xosé Porteiro, que foi a persoa que me cedeu esta grabación. Bueno, vou pechar isto. Ben, vale, e agora vou vos poñer outra cousa. Volvo ao principio de todo da miña presentación. Uxía non pode estar aquí por cuestións laborais, pero dixo que quería estar, e entón mandou un par de cancións que, bueno, vou vos poñer unha, a primeira, que me gusta moito, e, bueno, e con esta canción de Uxía, que como se estivera aquí, pois, se vos parece, pechamos
esta primeira parte do acto e logo, si, como dicía, se hai algunha persoa que quere facer algunha pregunta ou intervir ou un comentario, estamos felices de que así sexa. Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na túa fronte unha estrela. E nos camiños da vida sementas mil amizades, vestidiña de cor lila, defendendo a igualdade. Queremoste como es, lista e sen pelos na lingua, rabuda como o nordés, pois o mundo do revés. Ai, Begoña, compañeira, muller lista e feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre e feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Nas rúas de Compostela, berrando polas mulleres, nas manis e na taberna, ou no colo dos praceres. Desde sempre viaxeira, viviches andando a terra, de Cuba a Chichiriviche, por un mundo sen fronteiras. Ai, Begoña, compañeira, muller libre e feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre e feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Pola vida, polas que xa non están, polas que seguen loitando, pola veñen detrás. Ai, Begoña, compañeira, muller libre e feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Nos ollos a rebeldía, nos ollos a rebeldía. Gracias, Uxía. Moi ben, pois se queredes participar, encantados de comentar convosco calquera extremo. Bueno, o libro que me parece preciosísimo, as ilustracións preciosísimas, bueno, que nos acaba de decir Bea, que xa estou emocionadísima. Pois entonces a mí me parecía que certamente perdeu o zapato, pero que debía ter no Calvario a pegada de Begoña, e entón fixen un papelito, me fui ao Concello e como veciña do Calvario que deixei aí unha petición ao alcalde para unha rúa, para unha praza e logo me fui ao Consello Municipal, pois como muller feminista tamén merecía que o trataron e despois me fui a Educación porque se me ocurriu que sería moi maravilloso, porque ela tamén era maestra,
que ese colexio da Doblada onde eu estuve, que non ten nome, que yo puxeran. E me fui ao colexio e lle parece unha idea estupenda que van a tratalo no claustro, logo no Consello Escolar, un pouco con, bueno, unha certa dificultad, pero lles pareceu moi ben, e a mí me parece que o Calvario lle deu a ela e o Calvario debe devolverlo. Porque eu agora solo bueno, a canción de Uxía Preciosa e escoitar a voz dela impresionante. Eso no contábamos, La canción de sí, pero la grabación... La grabación... Bueno, sí, sí. Xa falaremos. Bueno, moitas gracias, Laura. Xa me dixo Uxía que sabía que ibas vir a presentar iso ao Concello esta mañá. É que yo dixo. Sí. Vayan recorriendo todo o Concello, que como prohíba tan ovacionada, ten ilusionada. Non, hai que poner os problemas políticos de entrevista. Por favor. Pero Calvario, que maravillosa. Se a Doblada tuvera ese nome... Por completar, con eso me parece estupendo. Verdad? Nas comisións informativas de febreiro, o Grupo Municipal do BNG pediulle o Concello que lle chame Praza de Begoña Camaño a Praza das Rotondas, que non ten nome, que está diante do instituto. Esa foi a nosa idea e foi o que lle propusemos. Donde na lama, donde quedou o zapato? Onde lle quedou o zapato na lama, ali en riba, que lle chamen Praza de Begoña Camaño. Podemos chamarlle a Praza do Zapato de Begoña Camaño. Eso queda entre nós. Eso non queda entre nós. A Praza de Begoña, bueno, a do zapato, sempre. Bueno, por ideas que non sexan, quero dicir. Eu creo que Vigo merece, Begoña merece que Vigo lle fan un reconhecemento, o reconhecemento que a Real Academia Galega lle fixo, que nos pareceu a todas unha idea excepcional, e que o Concello de Vigo non debe pasar de puntillas por este ano. No, pero vamos a facilitar as cosas e damos propostas. Non hai problemas. Eu, se ninguén máis quere intervir, eu, como se estivera aí en vez de aquí, quero aproveitar e agradecerlle a un, non sei se cidadán anónimo, supoño que aquí neste medio non é anónimo para ninguén, un tal Ángelo Nero que escribe cosas... Está por aí. Xa sei. Pero como utiliza un pseudónimo non... Entón, a ese cidadán anónimo estea donde estea, quero agradecerlle un maravilloso artigo publicado onte, ou polo menos a min me chegou onte, maravillosísimo, de unha sensibilidade que lle honra a ese tal Ángelo, e que sepa que unha gran emoción e moitísimo agradecemento. Pois se non tens nada que decir agora, como agora parece que non tens nada que decir. Bueno, unha pregunta que eu sempre lle quixen facer a Bea, que de alguna maneira é a albacea familiar, non? Dos libros, dos documentos, non, que hai, que se conservaron de Begoña. Estes dous proxectos, o de Xerezade e o da vosa avoa, en que grau, en que medida estaban diseñados, escritos, a mitade, non hai, era unha idea? Non hai nada, hai só recopilación de documentación. Non hai nada, bocetos, non só nada que se poda utilizar ou que se poda aproveitar, non estaban comezados. Vale. Só hai moita documentación, sobre todo no caso de Xerezade, no de a Boa Bella, o que hai é moito relato da miña nai, que miña nai sí que lleva escribindo cosas incluso de máis atrás, que ela recordaba, e era o que ela estaba recopilando todavía para facer as bases do que no futuro foran os libros, claro, pero non hai escrito nada. Vale. Bueno, comentar, perdón. Quería darlle el parabéns ao debusante, Carlos Gallego, porque estou vendo os debusos que nunca os vira aínda, e son fantásticos. Bueno, alegrome moito. Moito, moitas gracias. Pobre. Era unha historia preciosa, foi un gusto traballar con ela. Pero moitas grazas. Sí, Aurora. Hola, que se me diga
vez ahora. ¿Qué Bueno, tal? nada, parabéns máis unha vez. Muchas gracias. E sei que estás un pouco sorprendido, ¿no? Polo desenvolvemento do que está pasando coa Sí, historia, ¿no? algo inesperado, a verdade, non crin eu que ia ter toda esta Pois resonancia. realmente que falabas, ¿no? Calvario é unha zona, un barrio antes, bueno, un núcleo urbano moi emblemático no que con unhas características moi propias, ¿no? E este libro pues, nos las trae de novo, ¿no? Nos fai a todos reflexionar e lembrar e preguntar ás persoas de máis idade por cousas que estamos a recordar co teu libro. Ese roteiro que ti prepararas para a tua actividade docente, polo Calvario, por estes lugares tan emblemáticos que a nivel patrimonial e histórico é importante pues, lembrar, hai algo pensado? Ai, aquí Ana, eu non sei xa as datas porque xa estou entrando nunha especie de delirio que non sei a onde teño que ir un día, nin outro, nin tal, pero aquí comprometinme... Ás 11:30 da mañá. 9 de maio, 11:30 da mañá, non pusemos punto de partida. Ai, non, bueno. Pode ser a Pode librería ser Cartabón, incluso a perfectamente. librería Cartabón. Bueno, Que como sitio falta bonito, moito, ainda está sin anunciar, Claro, claro, pero bueno, sí, haberá un roteiro para as persoas que... Para que galéis Aí, non, é dicir, non coñezo. que coñezan esas orixes, ¿no? E que se sintan orgullosos. Eu aí, o que sei, por vea que a orixe familiar estaba ali e nada máis. Sí. Non sei se volviches. No, é que non podo decir que lugar de Baleixe nin que parroquia era tampouco. Mencionas no libro das Torzosas. Perdón. No libro se menciona as Torzosas. Bueno, eso é porque busquei algún topónimo. E ese gustoume. E entón, pois... Foi voume- Ilha da Morgana. Exactamente, foi Morgana. Entón puxen ese topónimo porque me parecía así moi... Pois unha zona preciosa de Baleixes. Anda. Bueno, pois é vos sabelo. Pero foi así de casualidade, Sí. Bueno, quería comentar brevemente que outro día nas redes apareceume a cuberta dun libro que vai aparecer agora próximamente e que me parece algo maravilloso, que é un libro de Encarna Otero, que foi concelleira do Bloque durante moitos anos en Compostela, e que vin a cuberta, preguntei outro día en Santiago, pero o libro non está aínda editado, que se titula Begoña en Compostela. E entón paréceme unha maravilla, porque quero dicir, a toda agora ningunha protagonista das letras galegas tivo unha biografía parcial aquí e agora vaise completar con outra biografía. Faltanos un Begoña en Colla. Sí, por favor. a verdade, faltan os anos de Colla, porque Compostela, o Calvario, pero bueno, foi unha cousa que me sorprendeu gratamente. Bueno, xa sabía por Marga, que xa non lo Sabía por comentara, interna, ¿no? sí, Pero bueno, que estupendo, el Patito Editorial, bueno, publicar. E bueno, é algo que me encheu de alegría. Falta Colla. E ainda estamos a tempo. A ver se alguén se anima. Bueno, tes un irmán que collano, que a mellor se anima e todo. Sí. Non sei, non o vexo eu por escribir, pero bueno, nunca se sabe. Sí. Bego empezou aos 45, el pode empezar aos 54. Pues mira. Ben, pois nada, eu creo que podemos pechar aquí o acto, darvos as grazas sinceramente de todos tres que estamos aquí pola vosa presenza e nada, ata sempre. E seguro que nos vemos nalgún outro acto, Seguro, este ano este ano, a sí, vernos coincidir. Moitas grazas.